familia. Estaba eu pensando, onde vas con esa melodía? Que saíame así como un pouco... Sabes o que é así como esa historia medio sexy desa película que todo o mundo sabemos? Espera, home, que estamos nun programa de cociña, funcións de cocción, imos po forno xa. Como estamos? Bos días, calor, convencional, 120 grados, por favor. Por qué? Porque imos confeitar unha historia ben bonita. Así que, témolo e acción! Hoxe imos facer ao forno un escabeche. Por qué? Moitas veces falamos de que, ademais do que o escabeche é unha cousa que me encanta, que vos encanta, e cada día xa está máis preto da nosa cociña galega, porque antes era como moi de caza, moi de tal, e moi do centro de España. Non, vamos a traelo pa aquí, as cousas que tamén nos gustan. E o escabeche, e moitas veces o mexillón funciona moi ben, unha xurela, unha xarda, calquera historia é como factible. A caza é maravillosa para iso, pero sí que é verdade, se collemos un coello que está agora non é de monte ou non tal, é que é un poquinho como máis tranquilote, ten unha carne máis blandiña. O máis importante é ter unha cocción sinxela. Pero eso explicámolo agora por que poñemos o forno. Así que, de primeiro de todo, protagonista, o coello, vale? E cos seus recortes tamén por aquí. Algo de loureiro, temos allo, temos un chisco de canela, vale? Temos tamén cenorias, temos as chalotiñas, cebola pequena. Temos tamén por aquí un pouco máis de allo, xa veredes por que estou separando. Temos nabos, temos un pouquichiño de viño oloroso, que lle vai quedar increíblemente ben. Temos auga, temos laranxa para aproveitar o seu zume. Temos tamén vinagre, evidentemente, vinagre de mazá neste caso, suaveciño, pero para un escabeche é esencial. E por aquí, que podes ver, temos un pouco de escarola e uns brotes de rabo ou de rabiño. Así que comezamos a receita. Veña que xa estamos aquí con Lidia, moi bons días. Bos días, Iván. Que tal, como estás? Andamos? Ben? Ben, sí. Ben. Sí. Eu pregunto, porque non recordo agora, gusta o escabeche a ti? O escabeche non me encanta, sabes por qué? Porque non me encanta o vinagre. Vale, aí... Pero bueno, vale, sí, no escabeche... non. Vale, vamos a facer unha cousa. Casi me quería soar, pero non quería aventurarme e dicir que non che gustaba moito, porque tamén hai diferentes tipos de escabeche. É unha cousa que quero dicir na casa. A xente está acostumada a un escabeche tirando a vinagre para arriba que mete medo. E ese escabeche igual, pois é que ter as papilas bravas. Pero se faz un escabeche un pouco máis sutil, un pouco máis tranquilo, empregas un pouco de auga, un pouco de caldo, calquera historia, e incluso neste caso un pouco de zume, e empezas a tamén a empregar cousas como unha ramiña de canela, o que estás xogando con ese ácido, con ese vinagre de mazá, como conservante en realidad, pero tamén como aromatizante, porque neste caso sabemos que o escabeche naceu como unha movida de conservación, non? Como e que fago con isto que collín agora 7 lebres? Por que non as meto? Porque sabemos unha cousa, que o escabeche, canto vai pasando o tempo, moito mellor sabe. Mais se potencia tamén. Que empezamos facendo nós? Selando, por suposto, a nosa carne, vale? Así que o que imos facer é xa poñer un chisco dese aceite, lume, pois, a cachón, porque precisamos o que vos decía un pouco, que se vayan selando esas partes. Así que xa verás, non teñas medo. Bueno, a ver se me convences co escabeche. Ti sabes que eu probo de todo. Isto gústame. Como sei que probas de todo e tal, eu vou intentar hoxe xogar ca sutilidade de que non sexa o escabeche que se te mete aí nas ventas e di, isto tira para atrás. Porque entón seguro que me gusta. Tampouco me gusta. De feito, mira, eu cando empecé a comer era sempre unhas latiñas de mexillón que collía a miña nai, non sei de que marca eran, que collía a miña nai, de mexillón escabeche, encantábanme. Pero, como me encantaban, un día probei un escabeche nun nada que ver. Non me gustaba nada, porque tiraba para atrás. Igual non estaba ben cocido e tal. Hoxe, ademais, vamos facer unha cousa ben interesante para que na casa tamén saibamos como se pode controlar a temperatura, que a veces o falamos, que é o forno. Porque vou facer a cocción de isto no forno. Vale, xa verás, é unha cousa maravillosa. Mira o que temos por aquí. Primeiro de todo, vale, unhas cousas ben bonitas. Esas paletiñas, vale, ok, esas patiñas tamén. Temos os lombiños, os solombos do coello. Este está así como medio rotiño e tal, pero mira que cousa, porque vou facer xogar un pouco tamén con vos. Isto vou facer a última vez a plancha, vale? Unha planchiña pim pam rápido con sal e pementa, nada máis, para que temos texturas tamén. Carne, imagínate que non lle gusta nada e probarías isto. Isto non vai levar o ácido, pero estas costillas tamén van vir conmigo. O sea, o que fago eu, que xa teño medio quecido ese aceite, directamente, como che dixen, darlle unha volta, mira, aquí en riba, a todo,
para non manchar xa a tábua. Veña, xa vimos a esa historia e imos metendo arestora un pouco de a nosa pementa e un chisco tamén de sal, vale? Non temos que pasarnos moito, imos selando, tampouco é a cousa máis dá, porque isto vai empezar a coller moito aroma despois cas nosas verduras e cas nosas historias. Contame, por favor, que É estabas curioso o tema dos brotes, porque normalmente empréganse bastante nos restaurantes así profesionais, non na alta cociña, empréganse Sí. moito. Nas casas non veixo que haxa moito costume de incluir brotes. Non sei por qué, porque a nivel nutricional estou seguro que son moi interesantes, xa verás. A ver. Exacto, hai unha diferenza cos brotes e ca planta, que ao final da que proceden, non? Pois se ten un brote de rabo picante, pois é o brote do rabo picante, valga a redundancia. A diferencia do brote co rabo picante é que os brotes están moito máis concentrados en nutrientes que a súa planta. Ajá. Están moito máis concentrados en compostos bioactivos, en antioxidantes, incluso teñen un chisco máis de proteína, siguen sin ser fonte de proteína, pero en comparación cas verduras teñen máis. En concreto, ademais, estes, os de rabo picante, son moi ricos en glicosinolatos. Os glicosinolatos eran unha sustancia, non sei se lembras, falamos un día co brócoli, que o brócoli e as crucíferas tiñan unha sustancia que se relacionaba ca prevención do cancro, non? Pois esa mesma sustancia, os glicosinolatos, están aquí nos brotes de rabo picante tamén. Entón, é un tipo de vegetal máis concentrado en nutrientes que o vegetal que van a formar despois. Vale. O sea si que, entonces, por lo tanto, son interesantísimos, por lo que dis. Sí. Na casa, que non é alta cociña, estamos no Estachebó, que é como a túa casa, estás na lareira, estamos aquí todos xuntos, de amizade, intentando ser un pouco de coello neste caso. E sí, vamos a meter brotes na cociña. E sobre todo, porque parece interesante a nivel, a min, xa non nutricional, que por encima, se temos aí, pois mellor. Pero a nivel organolético, a nivel toque crocante nesta receita, a nivel tamén sabor, a nivel tal, eso é moi interesante para nós. Así que, o que vou facer eu é o seguinte, que isto sabedes máis ou menos de que vai, vale? Que darlle de vez en cando unha volta a nosa carne. Hai carne que evidentemente vai estar un pouquiño máis tostada que a outra e polo tanto o que vou facer eu é tan sinxelo como isto. Porque isto sí que me parece interesante, Hai cachos un pouco máis grandes, vou coller os máis pequenos cando estén dorados e deixarei un pouquichiño eso aí para despois meterse a todo no forno. Mirade, o primeiro que fago, vamos aló. Vou coller un pouquichiño de zume, vale? Porque es que che dicía eu, que creo que non vou fallar, a ver se é verdad. A ver. Que che dicía eu de quitar sabores ou baixarlle un pouco de potencia e tal. Pois, por exemplo, un pouco de zume, que podría ser de limón, que pode ser de granada, que pode ser de cualquier. Isto é importante tamén, valería de calquer cousa. Por lo tanto, eu vou coller estas laranxas e vou facer un zumiño, vale? Claro, a mí se me das elegir, prefiro de laranxa, porque como non me gusta moito ácido, pois a laranxa vaime saber máis doce que o limón, xa estamos por exemplo. cambiando, sí ou non? Pero xa estamos cambiando. Pero es que eso é importante. Mirade, mira isto. Este como empeza a coller ese rastrexo. Mira, unha cousa que a xente non daría. Por que posa as costilliñas? Porque saben que rabean. Saben que rabean. Bueno, home, bueno. Mira, vamos cambiando tamén. Esto, facendo un pouco de sitio, perfecto. Esto sigue, aí. Movemos tamén as patiñas, aí. Eso é, mirade. E seguimos tostando, pouco a pouco, veña. Vou con isto. Sabes o que podes facer ti? Contame. Vamos a ver, nós temos que tal. Eu creo que me vas pelar os 3 allos dali, por exemplo. Vaime pelando, porfa. E podes facer unha cousa, para que se xa medio tal, faite sitio sen problema ningún aí, Sacas esos gromos, que xa falamos un pouco deles, e tiramos. Vale, o que estou a facer eu é maridado un pouco co que vamos facer o primeiro escabechiño, vale? Así que vou coller unha historia destas, vai sacando estas pelas de laranxa. Vale, escoita, para min, especialmente importante o allo nestas receitas. Aromatiza moi ben, creo que é bastante interesante tamén. Aquí, o que vou facer que vos dixen é sacar as cousas que se vayan tostando antes. Por exemplo, o que quero é isto xa sacalo daqui, vale? Que isto está tostadiño. Un segundiño, para meterlle xa e facer sitio a outras cousas. Mirade, aí. Vale, seguimos. Vou bulir un pouco con esta laranxa. Tampouco me quero pasar co zume, ainda que se queda un pouquiño non pasaría nada. Vale, entonces agora, penso eu, se teño un escabeche, non? E facendo un pouco, quitándoche información a ti, que a mí tamén me interesa moito. Esa cenoria que vou empregar, que vou a confeitar e tal, sei que coce, etc. Pero se está no escabeche, e o escabeche despois que imos a empregar tamén para unha ensalada outro día. Imagina que tes os cogumelos, e emprego mesmo...
os nutrientes quedan nese aceite? Esta é unha cousa que sempre me quedo pensando. Non ou non todos, porque non todos os nutrientes son liposolubles, é dicir, solubles en grasas. Exactamente. Temos algún tipo de vitamina que son hidrosolubles, que es así que quedan no caldo de cocción cando fervemos, por exemplo, e hai outros que son liposolubles, entón non todos os componentes son liposolubles, de feito son os menos, non? Vale, pero escoita, tamén leva ácido, tamén, o sea, a auga do... Isto vamos a deixar por aquí que non vou a precisar. Entonces, claro, que leva como esa, un pouco de auga, un pouco de vinagre, auga, para non meter tanto vinagre, para que ti tamén entendas que eso é na casa, que os escabeches son un pouco de todo. A mí iso é o que me parece interesante. Entonces non quedaría, algún sí, non? Algún seguramente sí, tamén depende da temperatura. Vale, de como cozan. Neste caso, pues mira, pregunto, a ver se teño aquí unha cousa que interesante. Veña, vou aprender algo hoxe de verdad. Vou no meter a 120 graus no forno, vale? 120 graus. Como ves eso? Vais a morrer todo, porque non van a estar cocendo tal. É como unha papexada. 120 graus no forno non fai que os 120 estén aquí, é diferente. Aí morre todo. Non creo nin que eso se poida saber, fíxate o que digo. Vale, porque hai veces que hai moita información por aí. Veña. Non creo nin que se pode saber. Nos, agora sí. Veña aquí, vamos burir rápido. Metemos isto por aquí, vale? Volvemos xa eso tostadiño, mirade como está. Esos zumes, como sempre, se aproveitan. Empezamos xa a ver isto como vai, que non se me vaya. Zume de laranxa. Veña, perfecto. Mira que aquí empezamos a desglasar tamén esos aromas, esos tostados que tiñamos, vale? E sobre todo o que che dicía, por favor, empezamos a darlle outro aroma. Cólleme o vinagre e a auga. Vamos aló, eña que estamos, perfecto. Aquí, vinagriño, vamos a darlle así un toque. E como estás ti hoxe aquí, un toque así. Vale, un chisco de auga, aí o temos. Chisco tamén pequeno e, por suposto, aceite, Mirade co que estamos a facer, é tan sinxelo como tal. O aceite igual vou precisar un poquinho máis de auga. Ora mirámolo, vale? Vamos a meter aceite, por favor, un bochorriño, porque pensade tamén o importante disto é que, xogando cas cantidades, que despois se conserve na neveira e que dentro de 2 semanas podas comer este escabeche. Ollo, ainda que digo que non é para iso, que non precisamos, que temos neveiras, podese facer desa maneira. Deixademe toquetear isto que afunda e ver que isto... Vale, estamos. Dame un chisco de auga. Vou meter un poquichiño máis de sal. Aquí, perfecto. Vamos deixar que vaya levantando un chisco ese... Aí está, mira como calo. Eu neste caso estou escoitando un pouco a pota directamente. Veña, faz unha cousa. Pélame esas cenorias, porfi. Toma, veña, douche aquí, que vai ser moito máis sinxelo para ti. O que fago eu é tapar un segundiño isto para que ferva de contado e de repente vou no levar ao forno. Así eu empezo a traballar. Veña, que fago? Collo a cebola, collo nabos para despois, vou empezar con isto. Ca cebola e con estes alliños tamén por aquí. Para facer unha cousa ben bonita, xa verás. O caldo que che dixen. Así que, rapidamente, fago unha cousa. Meto isto aquí, isto vou no deixar por outras historias. Este trapiño para aquí tamén, e mira como vai. Vamos a tirar, porque teño por aí uns osiños, vale? E os osiños, para que os preciso? Pois mira, neste caso é como a columna vertebral, o espiñazo, si ou que? É que preciso tostalos un pouco, vale? Vou meter aí un corte bonito, outro corte bonito, aí o tes. E estos son como pequenos rastroxiños que quedaban, vale? Dese, aí está, e vou peles que lle fun quitando, das puntiñas de calquer cousa, tiñas aquí. E isto, para que vexades que non hai trampa nin cartón, vai facer un caldo de maravilla. Así que meto lume ali, mirade, metemos lume aquí, como bestas bravas que estamos xa na cociña afeitos a todo, un chisquiño de aceite para tostar, e aquí meteremos tamén o que a cebola mailo allo, vale? Así que vas como unha máquina, o que che diga. E o coello que xa comentamos algunha vez, pero a nivel recordatorio para a xente que ten o colesterol alto, o risco cardiovascular, é das carnes que máis lle conveñen comer, tanto porque baixa en graxa como polo perfil de ácidos graxos que ten. Ven por aquí. Mira como ferve isto, vale? Perfecto. Xa apago o lume. Listo, veña, todo tranquiliño, e o que fago agora é, eso sí, loureiro, isto encántame. Vale, despois as verduras un pouquichiño máis tarde. Non pasa nada. O que sí que fago, as outras van ir así, pero estas, mira, para que se confeite enteiro, igual que vai ir a outra historia. Vale, e para aquí, que pensades, e ti que faz? Que deixas de facer? Isto vai así. Mira. Vamos a tapar, ben tapadiño,
que non quede ninguna historia rara por aí, que fagamos a historia ben bonita, eso, E nós, collemos aí, acompáñame un momento. Sí, claro. Veña, vamos ao forno. Veña que non teño moitas maus. Vamos! Collemos, e o seguinte, que é o truco definitivo, de que esos 120 graus controlados, neste caso, no forno, agora sí que podemos facer as cousas como nos gusta. Aí deixo. Paramos, veña, a pasear. E o que facemos é o seguinte. Vale, coller e comezar con ese caldo. Así que, facemos ese caldiño, botamos para aquí esa potiña que temos un poquitiño máis bonita para nós, sacamos ese lume tamén para aí e empezamos directamente ca selada bonita destes osos, vale? Veña, que empecen a ruxir. Vou intentar, mira unha cousa, quitarlle ben de sabor a isto, hoxe. E cando digo ben de sabor é que toste, que toste, que toste. Para que? Para que será un fondiño oscuro. A ver, sal de aí, veña, así, perfectamente. E que desa maneira saque moitísimo máis o que queremos. Así que, nós, aquí, con eses alliños, vale. Mira, estes allos poderos pelar tamén. Vale. Vale, vou facer eu así. Vou coller unha media cebola, rapidamente, e imos facer un caldo, como facemos sempre no Tachebo, rápido correndo, pero que vai acabar maridando toda a ensalada hoxe de escabeche de coello. Mirade, aquí, isto, así, eso, está perfectamente collendo xa a cor, vamos a darle un par de voltas, e ese allo machacadiño e picado vai ir un pouco con esta cebola, que non vai levar tampouco tanta tralla, simplemente darlle esta historia, porque sí que é verdad que esta vai ser simplemente para dar sabor, polo tanto, o sabor do caldo non temos ni que cortar de unha maneira de outra, eu poño así para que vaya un pouquiño, para que bula un pouquiño máis. Vamos a facer o seguinte, mirade, agora, sacando os saborciños todos, por suposto, un chisco de sal. Estamos a saber tamén que ten bastante funcionalidade o que facemos, porque ese espiñazo, inda que sexa de coello, ten máis coláxeno, ten tal, esas total, e polo tanto tamén vai sacar que esa textura quede como cremosiña cando reduzamos todo. Así que seguimos aí, chisquiño de sal, veña, seguimos Ahora traballando. que falando coláxeno, estou lembrando que é un suplemento que se está moi de moda. Si, contame. E temos que ter en conta unha cousa. O que comemos non é o mesmo que absorbemos, vale? sei por onde vas. Que é o coláxeno. É dicir, Escoita ben, se eu como polo non me salen plumas, non sei se me explico. O coláxeno é unha proteína. Unha proteína ao final é unha combinación de aminoácidos. Ten que desfacerse no estómago, si ou non? Nos, para absorber a proteína, a temos que descompoñer nos seus aminoácidos para poder ser absorbida. É dicir, que unha vez absorbemos ese coláxeno, no sangue non temos coláxeno, temos aminoácidos soltos que despois se empregarán para o que o corpo necesite. Toma aí. Non é algo que se deposite nas articulacións. O gallá, sabes, fose así. Si, este comentar, porque o coláxeno é bo pa o cabelo, bo pa as uñas. Bueno, ahora o negocio co tema do cabelo, Bo, que tal... vale, porque a xente está quedando medio calva, que non é o meu caso, teño un plazo que flipades. Pero bueno, o que sí, doime unha boneca, doime o xeonllo, no cello, mete coláxeno. Caime o pelo, mete coláxeno. Teño as uñas fracturadas, mete coláxeno. E claro, a xente di, fago un caldo de osos, metolle así e xa me crece o pelo. Non, amigos, non. Non. Bueno, teño un pelazo, é verdad, teño un pelazo increíble. Pero Alex aquí, o compañeiro, ten aí unha barba na cabeza que flipades. Ese sí que ten un pelazo, máis que a min aínda. Veña, vamos por aquí. Unha cousa importante cando vexades as caras de todos. Como molaría que poñéramos caras a todo o mundo? Aquí, tostado. Viches isto como vai sacando esa corciña bonita? Pois o que fago eu tan sinxelo como a isto. Mira, choiva de cebola, encántame coller así todo isto, vale? Facemos unha cousa ben bonita. Aquí esa graxa que está dese... Aí, ven por aquí tamén, que te querías quedar aí soliña. Vale, aquí, primeira rustrida, cousa sinxela, unha machucada, outra machucada, e pa dentro tamén. Aquí, sabor o que faga falta. E por favor, vale, cólleme directamente o viño, o oloroso. Non, eso é o vinagre de antes. E xa biches que deixei un pouco para que ti me des o visto bo ou non. Veña, eso é importante para min tamén. En serio, Ora xa estou medio picado. Ten aquí unha catadora. Ahora non poden ganar a ninguén. Claro. Porque antes podían ganar, ¿no? Pero ahora ten unha catadora, ademais que non sabe mentir, minte fatal. Eso é certo, eso é certo. O sea, que se eu digo que sí, que está bo, está bo. Bueno, pois xa miraremos. Agora, que estou empezando a sacar o que quería, o primeiro que fago é chorrear este viño oloroso, pero por qué? Pois porque ten sustancias que me gustan, pero valdría calquer outro viño, vale? Lume tamén forte e tiramos un pouquiño, vale? Eses fondiños que está a sacar aí metidos, así que eso para aí.
eu collo un chisco de auga, veña, por aquí, por exemplo, que non teño xerra, mira como salpica. Isto é o que ten a cociña tamén. Nunca na vida cociñei sin manchar. Sinto moito. Cando consiga eso, deixo esta chegou e vou a dar clases magistrales aos Andes, para que a xente veña, pagarlle allí, boom, meterlle unha estoupada de o que sei. Curso con Iván Mariñas nos Andes para non manchar noutras cociñas. A mí ainda me costa comer sin mancharme, imagínate cociñar. Bueno, eu tamén sou bastante lambón para eso. Raro día que non estrene algo que non o manches se como con el. Vale, mirade o que estamos a facer. Vale, reducindo ese viño que vai dar esa connotación ben bonita. Se che gustaría, ven aquí, como non podes vos enculir Lidia, mira como ule ese viño, que ten ese toque un pouco máis, pero un pouco máis oloroso, por qué? Porque ten algo de azúcar tamén. Oloroso non é un Málaga virxe, non é tal, pero sí que ten unha cantidad de azúcar maior que por ser un viño sequiño, vale? Así que nós, o que facemos agora é meterlle auga e con isto directamente imos facer un caldo que despois iremos reducindo. Pouca auga tamén, porque é super... Bueno, hai catrosiños, non pasa nada. Así que nós o que facemos é o seguinte. Metede a esta organización. Vou quedándome, pois facendo un pouco as verduras así no seu sitio, que é dicir, pois pelando chalotiña, pelando o nabo, tal, dándolle un toque biselado a estas cenorias, por exemplo, para darlle ali 25 minutos máis de cocción a esos 120 graus para despois incorporarlle as verduras dese propio escabeche outros 20 minutos e así temos un caldo ben que durante unha hora máis ou menos vai precisar. Chisquilichasqui! Estamos aquí. Rebandiñas dese nabo pa dentro. Mirade, aquí tamén xogamos un pouco. Como estades? Veña, que estamos acabando. Aquí, laminiñas de nabo. Aquí, esas chalotiñas enteiras. Para que non tal. E aquí un pouquiño desa cenoria, vale? O que nos falta é o último aromático, que non me paso. Podería ir antes tamén, pero entonces sería sacar moita, saber moito a canela. Igual non me gusta. Aquí o que fago eu é unha boa remexida. E mirade, vide pa aquí, rápido. Aquí sí que fervendo ese caldo, que se siga tal, ahora vou destapar para que reduza. Pero aquí, mira, parece unha tontería. Non hai luma en baixo, non hai nada. Mira, ves esos olliños que está facendo? Vis? Está que non chega a ferver. Que non chega a ferver. Eso é confeitar. E eso danos o forno, esa historia. O que facemos nós é, como sempre, empezar máis aromáticos, coller a miña choiva de eses naviños, vale? Porque agora temos unha primeira tandada de carne xa feita, vente por aquí, E agora o que vamos a facer é que esas verduras tamén se fagan. Importante, a verdura a min gústame que quede un pouquichiño enteira para despois emplatar ben, é bonita e tal. Por lo tanto, a carne preciso metela un pouquichiño antes, media hora. Así que nós agora facemos o seguinte, veña, esas verduras todas para aí, temos todo colocadiño, damos unha remexida, pero pouca, simplemente non é remexida, perdón, unha sumerxida, mellor, como facendo pesca cando vou ao mar. Perfectamente. Fago unha cousa tal que así, mirade, que se meta todo. Xa está, ese coello a piques, a xente que lle gusta así pouco xa podía comer por aí. O que fago eu é volver a tapar, moito cuidadiño, non nos queimamos, moito cuidado con isto. Sabes o que me queima a min? O vapor desta tal. Déixame afastar un pouco, aí, e déixame tapar ben. Isto que tamén adoece, esta ola, pero aí, perfecto. Collemos, xa non te preciso, xa teño unha cousa, un aparello novo. Non te preciso, ven comigo por aquí, o que? O que fago é o seguinte, poñer aquí, mira, tan fácil como isto, e poño. Porque a veces, metémonos aí todos a facer unha remexida uns cos outros. Mirade, ala, media oriña, 20 minutos máis. Vou probando, se quere triscar un pouco esa verdura, pois non pasa nada. Que trisque, se quero que consuma un pouco máis, pois tamén lle meto 10 minutos máis, non pasaría nada. Controlando o lume, sempre, 120 graus. E agora, o que vos dixen, non me queda nada máis que selar eses lomiños, pero vou facer dentro de 20 minutos. Por lo tanto, o que fago directamente é destapar isto, que esa auga se sigue evaporando, vou coar toda esta historia e darlle a última remexida, simplemente a salsa con todo ese sabor deses osos de coello e desa pouca verdura que era allo e cebola para acabar, xa veredes, de pincelar esa ensalada. Chisquilichasqui, estamos aí. Mira que estamos xa a piques de acabar a receita, está increíble. Aí, ese caldiño, que pasa con él? Pois que está reducindo para que colla esa textura que nos gusta. Aquí, un chisquiño de aceite directamente neses lomiños, vale? Dese coello, para que? Para facer das súas, que vai a tixola. Un pouquichiño de sal directamente xa na
tixoliña, mirade, isto para aquí, e así che vai, mira. Aí, isto é visto non visto, Hai que estar moi atino con el, mirade. Por qué? Porque, ven aquí, porque voulle meter ese pouquichiño de sal, mirade, ese pouquichiño de pimenta, vale? Así me gusta. E empezamos a mover. Como ides ver, estamos selando rapidísimamente unha carne que é perfectamente melosa, sen grasa ninguna, xa imagínate, se xa non ten grasa o coello, imagínate o solombiño do coello. E directamente que quede como medio cru, como me gusta a mí, pero ti tamén, se o queres pasar, pásalo, vale? Aquí unha gotiña máis de aceitiño. Listo? Xa prácticamente apagamos lume, que se vaya movendo. Mirade que isto é perfecto. Así sí, así sí que me gustas a mí. Mirade que non lle gusta isto é que non sabe o que comer. Isto reducindo e por último, antes de nada, para que vexamos o contido da receita, antes de vela bonita. Temos esa escarola aí, vale? É unha ensalada. Ensalada que imos, por favor, a xa mariñar, a aceitar, a conseguir aliñar directamente con ese escabechiño que temos. E, como quero que vexades como vai quedando, vale, e ti, vai probando esa salsiña, por favor. Un segundo de nada. Escabeche. O escabeche. Quero ver a túa cara. Quero ver a túa cara. Esto, fora. Eso é. Eso, fora de aí tamén. Que? Está tirando arriba de ácido? Nada ácido. Nada ácido. Nada ácido. A laranxa. Está bo. Vale. A laranxa. Pois espera que escoites... Gústame. Esa carne. Este escabeche vale. gusta. Fixaros, por favor. Acabo xa, pero mira. Queres empregar esa patiña e poñela xa na ensalada? Váleme, pero mira. Desfaise. Deixamos enmornar un pouco. E que fixo, por favor, que fixo esos 120 graus, vale, para esta carne? Que non quede seca, que quede rezumenta, que quede lustrosa, con brillo, que quede como ten que quedar. E se a Lidia lle gustou, foi un momento, ese aceitiño, espera que escolla un pouco de carne. Chisquilichasqui, empratamos. Hoxe cociñamos coello en escabeche aromático. Comezamos salpementando os anacos de coello para rustrir nunha tarteira cun chisco de aceite uns minutos e incorporar zume de laranxa, vinagre de mazá, un chisco de auga e aceite, tapando ata que ferva, para meter así no forno xunto cunhas follas de loureiro uns 30 minutos. Mentres, noutra tarteira, tostamos os osos de coello ata que queden ben dourados. E de seguido, engadimos a cebola e os dentes de allo, o viño oloroso e un chisco de auga, tapando para deixar cociñar unha hora. Voltamos o escabeche para incorporar unha rama de canela, os nabos picados xunto coas cenorias e as chalotas, continuando a súa cocción no forno uns 20 minutos máis. Por outra banda, coamos o caldo para reducir nun cazo, ao mesmo tempo que selamos os solombos do coello cun chisco de aceite e aliñamos a escarola e os brotes de rabo con noso escabeche, para empratar o conxunto e que comece a papatoria! Chen. Ollo que hoxe tiña un reto por diante increíble, que a Lidia lle gustase o escabeche, que fora suave, que estivera ben, mira. Ola, xa sabe que probou outra valía. Bonitiño está. Bueno, bonitiño non, outra cousa, pero mira, aí che vai, non pasa nada. O máis importante, un coello guisadiño a 120 graus no forno, tranquilamente, cos seus sabores, neste caso laranxa e canela, algo diferente, un pouco de vinagre, esa escarola, esos brotes, esas verduras con ese pouco de trisqui. Mira se lle gusta o escabeche. O escabeche non está che bo. Auriño, como lambes, amiga, como lambes.